O Partido Popular solicitará no próximo pleno municipal a paralización do proceso de implantación do compostaxe comunitario na Boa Vila. Así o anunciou esta mañá Rafa Domínguez, que asegurou que o modelo de recollida de residuos é un auténtico fracaso. El BNG de Lores se ha gastado 1,5 millón de euros en un modelo de recogida de basura que es un absoluto fracaso. Y lo digo con toda la connotación que tiene. Es un fracaso y un despilfarro. O portavoz do Grupo Popular pediu explicacións ao Concello de Pontevedra sobre os terreos alugados en A Canicouva nos que se ía construir unha planta de compostaxe. ¿Por qué ya van camino de los 100.000 euros que hemos gastado en una planta de compost na Canicouva de la que aún no sabemos ni cómo va a ser, de la que aún ni siquiera tenemos proyecto y de la que aún ni siquiera tenemos noticia? ¿Cuándo va a acabar ese despilfarro? ¿Cuándo alguien nos va a explicar por qué tenemos alquilados unos terrenos en los que no sabemos qué se va a hacer? Rafa Domínguez asegurou que o Concello envía cada ano máis residuos a Sogama, unha proba máis, segundo o portavoz popular, de que o modelo de compostaxe non está funcionando correctamente. Por lo tanto, estamos gastando muchísimo dinero para enviar cada vez más basura a Sogama. Por lo tanto, aquí las cuentas no dan. Por aquí el despilfarro es absoluto y el fracaso del programa de compost en este momento es absoluto. Os populares denuncian que o goberno local non destinase 1,5 millón de euros que leva invertidos na compostaxe noutros asuntos, que segundo eles son máis urxentes para os cidadáns. Ese millón y medio de euros que lleva gastado, ¿por qué no se ha destinado a otros programas que para nosotros son mucho más importantes? Hablamos de empleo, creación de riqueza, programa en los barrios periféricos, programa en el rural, transporte público. Creemos que ese dinero se podía haber utilizado en otras situaciones. Rafa Domínguez pide ao alcalde que recapacite sobre este modelo e reitera. A partir del 26 de mayo, cuando sea alcalde, todos los composteros comunitarios del núcleo urbano se retirarán. O Partido Popular asegura que a súa proposta de recollida de residuos porta a porta é unha alternativa ao compostaxe moito máis eficiente, barata e ecolóxica. Por iso levarán a cabo reunións con diferentes colectivos e veciños para explicar este novo modelo que actualmente funciona noutras cidades.